Bueno, moi boas tardes. Vamos a comenzar o asunto deste acto. En primeiro lugar, en nome da Facultade de Ciencias da Educación, quero darlles a todos e a todas a benvida a este acto de graduación. Sin duda, para min é un motivo de gran satisfacción como vicedecano da Facultade de Ciencias da Educación acompañarvos neste acto en representación do decano, que por outros compromisos que se tiña fixado con intimidade, non pode estar aquí con vos. Sin dúbida, é un gusto e tamén ao mesmo tempo unha seguridade para min estar acompañado neste acto con unha excelente padriña e con un excelente padriño e con Fernando e con Nerea que van a coordinar seguramente tamén este acto e dende logo tamén un placer estar acompañado na mesa por don Carlos Nieves Vicente, secretario da Asociación de Amigos e Antigos Alumnos da USC, a que agradecemos moito a súa presencia aquí. Unha asociación que naceu xa hai moitos anos co ánimo de relacionar a universidade coa sociedade, de fomentar o encontro de antigos compañeiros e compañeiras de estudo e de relanzar de novo o vínculo destes antigos alumnos coa universidade. Eso para a Facultade de Ciencias de Educación tamén é claro. Especial benvida, sen lugar a dúbidas, a pais e nais, fillos e fillas, avós e aboas, amigos e amigas, irmáns, veciños e veciñas, a todo o profesorado da Facultade de Ciencias de Educación e a todas e todos vos. Moitísimas gracias. Teño que dicir que este acto é organizado e preparado polo alumnado da Facultade que se gradúa aquí no día de hoxe. Inténtase que sexa un acto, sin lugar a dúbidas, un acto original, tamén coido que vai ser moi emotivo, xa veredes que sí. E a continuación, pois, teño a palabra a Fernando e a Nerea, que van a continuar con os minutos externos. Buenas tardes y gracias a todos por acompañarnos en un día tan especial y tan importante para nosotros. Comenzaremos presentando a los padrinos, Rita Gradaille y Antonio Rodríguez. Fueron escogidos por votación como los más representativos de estos años de carrera. A continuación, a leer unas palabras que tienen preparadas y esperamos que vayan con cariño. Comenzaremos por el padrino Antonio. Un fuerte aplauso para él. Vicedecano, señor secretario, madriñas, profesores e profesoras, queridos graduados e graduadas, familiares e amigos. Boas tardes. Bueno, en primeiro lugar, quería pasarme en algún deste tipo de actos en que normalmente, curiosamente, sempre falaban as madrinas primeiro, últimamente parece que está tocando o padriño. Supoño que é por aplicación da lei de igualdade, por tanto, estaría de acordo, está ben. Pero me dá a sensación que é por outro motivo, que é un problema de idade, que primeiro poño aos maiores, e todo eso xa teño máis dúdas, pero bueno, acepto. En todo caso, que os organizadores pois que expliquen se queren despois cal foi o motivo. Ben, antes de nada, agradecer a presencia de todos vos neste acto, e de xeito especial quero agradecer aos alumnos e aos alumnos que vos ides graduar. Fundamentalmente por haberme elixido, para mí é unha gran satisfacción ser o padriño desta promoción, xunto, que ademais con a compañera de departamento que é a profesora Rita Gradaille. Debo recoñecer que participar neste tipo de actos créame dous sentimentos contrapostos, é dicir, cando eu me licenciei, cando estudiaba, non participei nunca, e como profesor escasas veces. Pero, por outra parte, a ledicia de que me propuxerandes ou que me escollerandes como padriña da promoción fai que non dudara ningún momento non asistir. Tamén quero pensar que dita elección a fixaxendes por motivos académicos, que algo vos quedou das clases que vos din, pero tamén é verdad, vale calquer outro motivo, ou valdríame calquer outro motivo.
De feito, curiosamente, este ano estaba xa algo preocupado porque pasaba o primer cuadrimestre e non tiña ninguna noticia de que non iba a ser o vosso padriño de promoción, porque no fondo esperaba, quizá foi o primeiro ano que esperaba que me visitades. Simplemente por un feito, porque xa levo algún ano dando clases, foi chendes o grupo que en conxunto me sentí máis cómodo, desde primeiro a terceiro. Non só con respecto á docencia, sino tamén co trato que tivemos, ou polo menos dende o meu punto de vista. Ben, xustificaba aquí a miña presenza, non quixera deixar pasar a oportunidade de facer algúns comentarios en voz alta, tanto dirixidos aos que vos ides graduar, como ao resto das persoas que están aquí neste acto, fundamentalmente familiares e amigos. No cal tamén me incluiría eu, se ven comentarios en voz alta. Ben queridas alumnas e alumnos, independentemente do que vayades facer no futuro, incorporados ao mundo laboral ou seguir estudando, indes pasar dunha situación a outra diferente. Simbólicamente, ides cruzar o río do esquecemento, o máis famoso recordando o Rubicón, pero como galegos, o máis próximo que temos é o Letes, a actual Limia, que deu lugar a unha das lendas máis fermosas sobre a chegada dos romanos ás terras que hoxe conhecemos como Galicia. Según conta a historia, cando a lexión de 10º Xuño Bruto, o africano, chegaron a Letes, os seus soldados parece ser que non querían cruzado, pola existencia desa lenda que dicía que todos os que cruzaban esquecíanse da súa vida pasada. É que o ilustre Castelao converteu-na nunha fermosa historia escrita curiosamente en Bos Aires ao dicir que non é que se esqueceran, sino que chegaban a unha terra tan fermosa e acolledora que facía que todos quixeran quedar ben. Ben, precisamente isto imos pasar a vos, con algunhas matizacións, está claro. Ides cambiar a vosa actividade principal, ides coñecer outras persoas, ter novos amigos, amigas, compañeiras, compañeiros, ides cambiar incluso as vosas afeccións e preferencias. Pero sempre ides lembrar con agarimo, neste caso a diferencia da lenda, estes anos e o tempo que pasaxendes en Santiago, en xeral, e na facultade en particular. Este cambio, no vosso caso, vai ir potenciado tamén polas grandes transformacións que se están producindo na sociedade. Estamos pasando, ou xa estamos, nunha sociedade na que a mobilidade é relativamente pequena, unha sociedade onde esta mobilidade vai ser moi grande. É, en moitos casos, imprescindible para seguir, por exemplo, mellorando no traballo, para optar a novos horizontes, que debería ser o ideal, pero en ningún caso, e espero que poucos, ou sexa para ter algunha oportunidade. Como dicía, imos cara unha sociedade global e, polo tanto, multicultural, na que debemos participar non só como profesionais, senón tamén como cidadáns, aceptando os outros e participando da súa cultura, no fondo a cultura universal, e ao mesmo tempo facendo que a nosa cultura galega tamén sexa parte importante desa cultura universal. Cambio para o que están suficientemente preparados, ou polo menos en igualdade que outros graduados ou licenciados de outras carreiras. Ainda que resulta típico, eu quixera comenzar expresando a dificultade de escribir un discurso deste tipo. Non porque non este acostumbrada a escribir, que é unha actividade cotidiana que desenvolvemos no noso día a día, sino porque realmente me enfrentei a un conflicto ético, e me explico. Como ben sabedes, sobre todo vos, non comparto que se fagan diferencias entre o profesorado, pois todos, en maior ou menor medida, contribuimos decisivamente á vosa formación como estudiantes e profesionais da pedagogía. De aí que non me considere máis merecedora desta honra que ningún dos meus compañeros, pois cando menos dos que aquí están presentes e tamén dos que non puderon vir. E por iso vai tamén para eles un meu máis sincero recoñecemento académico. Imaginade o cariño que vos podo ter para aceptar esta distinción. Con todo, compráceme moito compartir mesa co vicedecano, compañeiro de equipo de canal, tamén con o representante da Asociación de Antigos Alumnos da USC,
e co profesor Antonio Rodríguez, compañeiro de departamento, persoa que tamén lle teño gran aprecio. Pero foi difícil para min porque ás veces faltan as palabras para expresar o que eu sinto, sobre todo en momentos tan simbólicos como este. Non porque non existan palabras, senón porque ás veces é difícil atopar aquelas expresións que máis recollen ou radiografían a realidade do momento. Así que vou a tratar de articular o meu discurso, espero que non sexa moi largo, en 3 momentos, en pasado, presente e futuro en unha palabra, que é gracias. Pasado. Botando a vista atrás, a miña primeira toma de contacto coa escola sitúase aos pés dunha enorme escalinata. Ali, en riba daqueles 20 escalóns, estaba a escola. Visto así, e sobre todo coa mirada dunha nena pequena, inquieta, miúda, aquel escaso traxecto, superar aquela pequena altura resultaba moi pouco motivante, porque no fondo supoñía cambiar a miña entropía cotidiana polos tempos pautados, polas actividades organizadas, polos ritmos normalizados, polas reglas, polos deberes, polos silencios, sobre todo polos silencios. Xa podedes intuir a miña dificultad por respetarlos. Por iso aquel ascenso representaba o tránsito a un lugar de reclusión, así que diariamente trataba de desenvolver estrategias que me liberasen daquela especie de condena. Ás veces eu entendíaos. Uns días despertaba con fortes dolores de barriga, outros parecíame que tiña un chisquiño de fiebre, outros iba máis ralentizado do normal. Pero ninguna excusa me surtía o efecto desexado, así que únicamente me quedaba pasar o plan B. Así que ali abaixo, e sobre todo collida da man de meu avó Alberto, choraba desconsoladamente hasta que de seus labios salía aquela frase que para min sonaba casi celestial: tranquila, mañán non vimos. Así que a modo de causa e efecto, o llanto tornábase en alegría e soltaba aqueles 20 escalóns coa emoción de saber que o subía por última vez. Que ingenuidade a miña. Unha, por non entender a necesidade de vivir o presente, ignorando que o mañán nunca chega. E outra, por non ver que aquela experiencia constituía un dereito universal e, sobre todo, unha experiencia para o meu desenvolvemento personal. Por tanto, ainda que os comezos non foran os mellores, co paso do tempo eu tive moi claro que me quería dedicar á educación. Bueno, tamén hai de recoñecer que o aliciente definitivo para tomar a decisión foi que pensaba que os profesores tiñan moitas vacacións e moito tempo libre. Segunda gran ingenuidade. Pero comprendí que gracias á educación tiñamos a oportunidade de converternos en seres libres, autónomos, críticos, conscientes, responsables e comprometidos para construir un mundo mellor. Así que en agosto de 1990 decidí iniciar un vínculo coa Universidade de Santiago de Compostela que a día de hoxe ainda perdura. Supoño que o verán que antecede a entrar á universidade un experimenta unha especie de catarsis existencial. Diante súa ten unha das decisións máis importantes da súa vida, que estudiar, sobre todo porque será ao que se dedique profesionalmente con algo de sorte os 40-50 anos da súa vida. A decisión nunca é fácil. No meu caso, incluso contravindo os desexos paternos de dedicarme ao ámbito do dereito, decidín que quería aprender para poder ensinar. E ainda que a miña formación inicial me levou á área das ciencias experimentais, a didáctica da matemática fíxome ver que detrás daqueles logaritmos neperianos, das derivadas implícitas, das integrais trigonométricas e dos cuando alfa tiende a infinito, había todo un mundo por descubrir, porque a clave non era só achegarse ao coñecemento, sino ser quen de transmitilo. Dicía o profesor Xosé Manuel Vez Jeremías, marido da nosa compañera Lourdes Montero, que os docentes realizábamos nanociencia, porque situándonos nun espacio nanométrico, éramos capaces de transformar a mirada en coñecemento. Ese é realmente o desafío dun educador, saber e saber ser, ou saber e saber facer para saber ser. Descubrín que o exercicio docente comportaba unha complexidade maior que a de aprender determinados contidos teóricos. Precisaba comprender para ensinar, desenvolvendo as estrategias metodolóxicas máis apropiadas para facilitar a adquisición de coñecemento. Entendín da man do meu mestre, colega e amigo, o profesor José Antonio Caride, que educar era un arte, porque para dibuixar un cuadro había que dar moitas e variadas pinceladas. E ao seu carón achegueime ás lecturas de Paulo Freire e comprendín que a educación tamén era un proceso de desocultación de verdades en todos os ámbitos do social, non só na escola. A Caride
Debolle a oportunidade de dar o salto de estudiante a profesional da educación, o privilexio de aprender diariamente nos últimos 17 anos e as experiencias que me axudaron e me axudan a medrar académica, profesional e personalmente. Curiosamente, a él tamén lle debo o feito de estar hoxe aquí. No ano 2011, despois de 15 anos compartindo materias, o seu ano sabático implicaba que eu iba a asumir a docencia de ambos. Sentíme como un barco sin remo nun gran océano, sobre todo porque me agardaba unha travesía en solitario. Así que únicamente desexaba que o mar estivese calmo. Terceira gran ingenuidade. O mar estaba revolto, encima viña cargado de tempestades. O mutismo e a indiferencia caracterizaban aquelas clases expositivas de políticas socioeducativas e dereitos humanos. Confeso que eu as denominaba terapia de choque, porque por máis que lanzase preguntas ao aire, a única resposta era o silencio. Daba igual o que preguntase. Pero como non acostumbro a rendirme facilmente, en abril, orientada polo meu colega e amigo, o profesor Xosé Rubal, decidí cambiar de estrategia para coñecer por fin o timbre de voz do alumnado. Así que me presentei na clase con un montón de libros para que os grupos explicasen os diferentes temas. O resultado ainda foi peor. Do mutismo pasaron a acongojarse, por non alterar a orden das letras e dicilo suavemente. Aquelo non podía ir a peor. Non me entendían, e eu tampouco os entendía a eles. Foron moitas as noites de desvelo, pensando como podería, metodolóxica, teórica e didácticamente, chegar a eles. En eses desvelos comecei a cuestionar algo que para min sempre estivera moi claro. Facer o que a un lle gusta non significa facelo ben. Por iso, esta promoción representa o impas, que me impulsou a frenar, a parar, a reflexionar sobre o que un fai no seu día a día. Tomou sentido o feedback das aprendizaxes de profesor-alumno, pois deron a oportunidade de aprender dos erros para seguir progresando. Pero, con todo, o único que desexaba era perdelos de vista. Foi Caride que me convenceu para darvos unha segunda oportunidade. E así foi como no segundo ano, coa materia de Pedagogía Social, descubrín que, a pesar do que a miña amiga, a profesora Belén Caballo, sempre me di que o refranero popular é moi sabio, pois nese caso eu descubrín que non sempre acertaba. Aquelo de nunca segundas partes foron boas, non sempre se cumplía. Aquel ano representou a oportunidade para descubrirnos, para coñecernos e hasta para querernos. Ainda lembro a pancarta de "Ahora que nos queres, serías a nosa madriña?". Sí, pode que do amor ao odio solo haxa un paso, pero con vos aprendín que os camiños inversos tamén existen. O malo é que ás veces nin siquiera nos damos a oportunidade de descubrilos e transitalos. Por iso, non todo que mal empeza, mal acaba, e despois dun pasado con algunha que outra turbulencia, chegamos ao segundo momento, o presente. Un presente que se foi construindo despois de 4 anos, entre clases, tutorías, conversas, tertulias, inquedanzas, nas que se foi tecendo unha complicidade. E agora, nestes momentos, estáse producindo a paradoxa de que nos atopamos no final do principio, xa que simbólicamente esta tarde comeza ou remata unha etapa e comeza unha larga, fecunda, apaixoada e apaixonante carreira profesional, unha intensa vida profesional no fascinante mundo da educación. Por iso, é un día especial, un deses momentos que merece ser guardado na memoria dos recordos, polo que ten de grato único para todos e cada un de vos. No fundamental celebramos a consecución dunha trayectoria académica, que culmina coa obtención do grado en Pedagogía. Un desafío no que vos embarcástedes hai apenas 4 anos. Tamén porque, en certa medida, constitúe un punto seguido nunha etapa persoal importante, xa que nestes anos como universitarios, ademais de coñecer compañeros, os estes amigos, ademais de compartir tempo e espacio cos colegas, conquistastedes as vosas parellas. E ademais, e sobre todo, porque foron anos nos que espero tivesedes adquirido as competencias, as destrezas e as habilidades necesarias para ser vos pedagogos e pedagogas. Pero tamén é un día importante porque hoxe temos a oportunidade de atoparnos todos, non só estudiantes e profesorado como é habitual, senón tamén coas vosas familias e os amigos, que con esforzo e paciencia aguantaron silenciosamente estes anos de presencias e ausencias. E
que no fondo foron e son cómplices do voso éxito. Ademais, como profesores, sentímonos orgullosos de formar a xente con valores e principios como os vosos. E particularmente, a min enorgulléceme ter formado parte dese colectivo que vos axudou a medrar académicamente. Aquí, no Salón Nobre de Fonseca, saídes pola porta grande da universidade, pero dun modo ou doutro, a USC xamais sairá de vos. Polas experiencias vividas e polas aprendizaxes adquiridas sempre permanecerá. E a partir de aquí, o último momento, o futuro. Un futuro no que iniciades un novo traxecto, probablemente moito máis incerto nos tempos actuais, pero tamén ilusionante, que se desenvolverá na maior parte dos casos lonxe da facultade. Pero o feito de chegar hasta aquí non ten por que supoñer romper lazos coa facultade e coa propia universidade. Todo o contrario, ambas institucións han de ser sempre puntos de referencia na vosa formación como profesionais e na vosa actualización tamén como pedagogos. Espero que nesta etapa, como estudiantes de pedagogía, vos teñamos ofrecido unha boa formación. Somos conscientes das limitacións, pero con todo, esperamos ter contribuído que neste tempo formásemos a pedagogos e pedagogas capaces de dinamizar o cambio, a innovación e o progreso no noso país. E de facelo non só con profesionalidade, sino tamén coa ilusión e con compromiso e sin esquecer que toda acción educativa é esencialmente unha actividade ética. Por iso, o punto de chegada non é únicamente ser graduados e graduadas, que tamén, sino exercer profesionalmente e, sobre todo, continuar sendo universitarios e universitarias, unhas persoas que sexan críticas, comprometidas e con iniciativa, capaces de promover a aprendizaxe, a reflexión, ser quen de transmitir o coñecemento, promover o desenvolvemento social, económico e cultural da sociedade galega, asentándose sempre nos valores do respeto, a tolerancia, o diálogo, a diferencia e a pluralidade. Uns valores, uns principios que deberían constituir sempre rasgos identitarios do voso quefacer profesional, porque a educación é a que nos permite imaginar escenarios de convivencia e desenvolvemento social. Decía Nelson Mandela que a educación era a arma máis poderosa para cambiar o mundo, pero eu comparto con Paulo Freire que a educación é a responsable de cambiar as persoas que van a cambiar o mundo. Por eso, ojalá que, como decía Eduardo Galeano, as utopías para imaginar un mundo mellor nunca vos abandonen, sobre todo para imaginar un mundo máis xusto, máis equitativo e máis igualitario, e sobre todo porque seguiríades apostando por unha educación que en tempos de incertidumbre está comprometida cos valores e o cambio social. E xa, para rematar, poucas palabras dicen tanto cando as acompaña un sentimento como decir ou decirnos gracias. Eu vos digo gracias por terme dado a oportunidade de coñecervos, por terme brindado tan bons e malos momentos, polas inquedanzas e os tempos compartidos, polas aprendizaxes, polas conversas nos estado chat, polas mañanitas nas madrugadas, pero tamén e sobre todo por facerme un con as vosas vidas e por terme regalado a vosa amizade. Finalmente, quixera felicitarvos aos presentes e tamén a aqueles que por diferentes razóns hoxe non poden acompañarnos e non están aquí, e desexarvos moito éxito nas vosas traxectorias académicas, persoais e profesionais. Moitos parabéns. Despois desta tan emotiva e interesante intervención do padriño e da madriña, ten a palabra a Carlos Neves. Buenas tardes a todos y a todas. En primer lugar, quiero agradecer a la Facultad de Pedagogía que a invitación que nos puso a Asociación de Antiguos Alumnos de la USC para ir a este acto. Tamén quero saudar, como no, a compañeros de mesa, de secano, a madrina e padriño
desta licenciatura, os familiares e, como non, aos graduados e graduadas de pedagogía que tan buenas caras e con aspecto presentan en esta tarde, non? A verdade que me levaba sorpresa, porque he contado de 47 mulleres e 10 hombres. Veso que hai un desequilibrio palpable, non? En esta literatura, pero veso que tamén por as caras dos hombres, veso que han sido usos bastante satisfactorios. A continuación, es nuestro turno. María y Brais fueron escogidos como nuestros representantes y procederán a la lectura del discurso. Hola, escoita, ¿no? Bueno, boas tardes a todos. Primeiro de nada, queremos agradecervos que estades connosco nun día tan importante como a de hoxe, compartindo os nosos nervios e aturando a alegría. Veise como os escollidos pola nosa clase como representantes desta promoción, ¿no? Así que queremos aproveitar a oportunidade para agradecervos a nosos compañeros a confianza que depositaron en nós e esperamos non defraudarnos. Fixémolo con todo o noso agarimo por todo o que significan estes anos da nosa vida. Posiblemente os 4 mellores en moito tempo. Anos que, sen dúbida, non esqueceremos e os que é difícil lembrar en só uns minutos. É todo un privilexio. Bueno, iso de privilexio, para min está sendo un bom marrón. Non tes de que preocuparte, Brais. Nestes anos ensinaronos a levar unha boa comunicación, a como saber expoñer. Así que sinxelo, igualiño que nas clases. PowerPoint e listo. Vale, perfecto. Entón, dalle ao play e ponemos o PowerPoint. Creo que non hai pantalla. Chamanse con xerse, que arranxe isto. Isto non vai. Bueno, poñámonos serios. 4 horas de presentacións, xa foi na bomba. Parece mentira que pasara hace tanto tempo. Ainda recordo cando dicíamos que estudar pedagogía era o soño das nosas vidas. A xente preguntábamos que rayos era iso, e nos tiñamos que empezar a contestar sen tan sequera saber como comezar a facer. Cantas veces teníamos que contestar as preguntas, Brais? 5, 10... Xa pedín a conta. Ahora é o turno. Face de memoria. Acordadevos do primeiro día, o que nos pudo tan só costar atopar a facultade. Era un mundo novo, e todo parecía moi complicado. Dun momento a outro, pasamos a estar rodeados de decenas de caras descoñecidas. Persoas que pouco a pouco pasaron a convertirse en grandes amigos. O trayecto podese dicir que ata foi levadeiro, exceptuando, claro, o camiño de Minas para outros baldosas que levaban ata a facultade. A pesar de ter momentos duros e de agobio, desas exames, exposicións, traballo fin de grau, pensamos que se algo temos que destacar é que nos divertimos e rimos como os que máis. Ademais, todos aprendemos moito nestes anos. As tos da cafetería saben facer os cafés clariños e do tempo. Bueno, do tempo, eu diría que só coñecen 2 temperaturas, o frío fervendo. Tamén sabemos dominar o paraguas durante unha cicloxénese explosiva. Ademais de arranxar horarios imposibles de cadrar, facer xogos malabares en mesas que semellan tobogáns, e, como non, somos expertos en soportar horas e horas nas tan confortables cadeiras da nosa facultade. Os profesores ensinaronos a facer as cousas e a como non había que facelas. Conseguiron que lle déramos máis voltas a nosa cabeza que a palabra variación ao longo da historia. Algúns deles marcaron moito que será a nosa trayectoria profesional, entre os que cabe destacar os nosos padriños, aos que agradecemos que aceptasen compartir con nos este momento, en la que lles costaron un mundo tomar a decisión. Tivemos diversos profesores que nos acompañaron ao longo deste período, os que repitiron experiencia, os que só apareceron un par de días e os que nin siquiera se acordaron a nosa cara. Coa maioría deles compartimos únicamente a aula, pero recordamos con moito agarimo aqueles o que vivimos experiencias máis aló dela. Uns mostraban verdadeira vocación desvivíndose nas explicacións, mentres que outros, por non explicar, tiveronnos facendo exposicións ao longo do cuatrimestre. Eran profesores especiais. Tamén nos sabía que non levaban ben a soidade das tutorías.
e facían da colapse do despacho a entrada do Corte Inglés o primeiro día de rebaixa. E, por suposto, non podemos esquecernos daqueles que consideraban a súa materia a única do cuatrimestre. Os días pasaron a ter 28 horas, e aínda así non chegábamos a tempo. En definitiva, hai nos que conseñamos vender primeiras e que os costou un chisquiño máis. E se falamos de materias, acordaste dese programa, un tal CSP, PPC, CPS... PSPC? Ese, coido que nos houbera feito falla. Coido que nos houbera feito falla, un grau inteiro para aprender a manexar mínimamente. Moitos dos nosos amigos pensaban que nos dedicábamos ao pinta e coloreo, e aínda que si temos xogado bastante, tamén traballamos duro. Fixémonos expertos en deseñar cursos, avaliamos todo canto tocamos, sempre tendo en conta os nosos preciados indicadores. E aínda que de teorías andamos algos casos, na práctica démonos conta de que sabemos máis do que pensamos. Organizamos, contextualizamos, avaliamos, deseñamos... Diagnosticamos, gestionamos, en xeral, educamos e orientamos. E si vedes, aínda que moitas materias tratan de orientarnos, en algunhas ocasións foi unha verdadeira busca do tesouro a topar certos despachos. E que me dis da desolación de atopar o despacho baleiro? Un post-it de bordo de 5 minutos que se estendía por meses. Meses foi o que estivo a nosa vida social recluída no Estelai. O tablón estaba máis actualizado que o do propio Facebook. Sobre todo, nos últimos momentos críticos nos que conseguíamos ata colapsar o servidor. Eso foi puro postureo. Cabe dicir que polo menos foi algo innovador, que nos referentes diapositivas deixarnos ben clariño que controlaban o programa. Por non remontarnos ás transparencias do principio. E de transparencias pouco podemos falar, pero vímonos de todas as cores ante certos exames. Algúns non é que foron moi pedagóxicos. Pasamos de curriquiñelas a redactar auténticas historias interminables. E bueno, xa está vendo tanta historia que sabemos ben o que va a ocurrir a xente. Ten razón, co que nos temos que quedar é co teléfono da esperanza. Para o problema futuro. Acadamos todos os obxectivos e obtivamos matrícula de honra. Nela catamos moitos dos restaurantes santiagueses, os máis famosos entre a comunidade universitaria, pero fomos a topar a nosa casa no bar Camaño, do que guardamos moi bons recordos. E os que nos quedan. Ademais, ten en conta que non todo foi cear. Fixemos grandes asambleas nos salóns das nosas casas e chegamos a facer de cada rúa un bo lugar onde tomala. Incluso tivemos a oportunidade de visitar os rincóns favoritos dos nosos compañeros. Fixemos turismo a un. De feito, algúns Galicia quedou xis pequena e marcharon de Erasmus ou de Sénica a coñecer a pedagogía de outros lares. En un día tan importante como o de hoxe, non podíamos esquecernos daqueles que, a pesar de comenzar o camiño connosco, mudaron o seu rumbo en busca dos seus sonhos. Nin tampouco dos que se cruzaron no noso camiño colocando Santiago no seu mapa de destino, que ben elixiron. E xa para ir rematando, destacar sobre todo o aprendido das maravillosas persoas que compartimos este camiño, e non por peloteo, senón porque probablemente, de ter que recordar algo, recordaremos as vivencias e o compañerismo que tantas outras carreiras anhelan e nos, aínda que costara por momentos, conseguimos acabar. Somos moi diferentes e tivemos os nosos máis e os nosos menos, pero confiamos en que a partir de agora haberá pedagogos por Galicia e incluso fora dela os que poderemos dicir que son os nosos pedagogos. Agora tócanos buscar o noso lugar no mundo, demostrando que nos sobra, demostrando que algo aprendemos e que nos sobran ganas, talento e ilusión para enfrentarnos a todo o que se nos poña por diante. Un camiño baleiro chamado futuro, que pouco a pouco procuraremos ir enchendo de experiencias e de novas aprendizaxes. A educación, como xa sabedes, é permanente e nunca será tarde para continuar aprendendo. Por iso, paso a paso, sen medo a pisar en falso, baldosas temblorosas que nos fagan dubidar, máis días nos que o noso corpo queira dar a volta, como un paraugas, ou pensando que nos imos meter nun calesón sen saída, tratemos de atopar o noso oco facendo o que realmente nos gusta. Agora comezo eu, e tocanos disfrutar. Foi un enorme placer. Moitas grazas a todos. Os
os padriños queríamos facervos unhas recomendacións de cara a dotarvos dun macuto de supervivencia profesional que todo profesional de educación debería de ter. Consideramos que ter un marcapáxinas para poder marcar aqueles coñecementos que deberedes de recordar, sobre todo para seguir alimentando o afán de aprender. Deberíades nese macuto meterlo. Unha libreta para que podades escribir todas aquelas ideas que merecen ser guardadas no recordo, vale? Para leválas á práctica. Para que anotedes todas, as que serán moitas, boas prácticas vosas. Unha goma. Isto é para que vos acordedes, vale? Non para borrar os erros e as equivocacións, que de todo se aprende, sino para aquilo que non este de todo ben, que podades borrar, correxir e facelo excelente. E os padriños queremos contribuir a ese macuto de supervivencia con un agasallo, que é un bolígrafo, para que podades asinar os vosos primeiros contratos. Jorge Álvarez González, Sabela Antepaz Nogueira. Adrián Bernárdez y Alba Quesada. Vivian Jorge Poga. Sheila Buceta, Fátima Camaño. Camiña, Sara Carcedo. Brais Corral, Tamara Fernández.
Martín Fernández y Urena Fernández. Yolanda Freire, Valeria García. Lorena García, María García. Enelina Herbe, Cristina Herrera. María Javes, Alba Liz. Rebeca de Doiro, Anaís López. Coral López, Beatriz López. Estefanía López, Santiago Lorenzo.
Fernando Marino, Bárbara Márquez. Gabriela Míguez, Bretema Parra. Marta Paz, Nuria Pazos. Daniel Peña, Silvia Piñeiro. Cristina Prado, Silvia Puga. Laura Rial, Javier Iván. Pablo Rivas, Marina Rivas. Daría Rodríguez, Patricia Romero.
Sánchez y Cintia Santomé. Jesús Segura, Silvia Serén. Kelly Torres, Marta Valcarce. Berta Varela, Lucía Vázquez y Ana Vázquez. Después de este largo paseillo, es el turno de los agradecimientos. En primer lugar, agradecer a Brais por su trabajo y por su dedicación. Por organizar este acto, así como por todo lo demás. En estos años siempre nos ha respondido con una sonrisa a todo lo que hiciese falta. Y como eso es digno de admiración, no queríamos dejar pasar esta ocasión para agradecértelo. En segundo lugar, queríamos agradecer a los padrinos por su esfuerzo y por su participación en un día tan importante. Para que nos recordéis con cariño, vamos a haceros entrega de unos pequeños obsequios.
años fueron muchos los momentos vividos con nuestros compañeros. Por eso queremos rememorarlos con este vídeo que lleva un poquito de cada uno de nosotros y que es un regalo para todos vosotros. Esperamos que os guste.